Bueno, buen día a todos y a todas. Antes de comenzar a orden do día, informarles que, como ustedes recordarán, segundo informe da Xefa de Servicio de Prevención de Riscos Laborais, do 29/10/20, a deputada provincial Ana Laura Iglesias, bueno, non o saben, yo estoy informando agora, a deputada provincial Ana Laura Iglesias González atópase en cuarentena por contacto cun posible, bueno, agora sí, xa sabemos, está confirmado un caso de coronavirus, e por eso apreciada a situación excepcional de forza maior do risco que originaría a súa presencia nesta sesión plenaria para a saúde de todas e de todos, e tendo en conta que se cumpren os requisitos establecidos no apartado 3 do artigo 46 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, a citada deputada vai asistir e participar nesta sesión pola vía telemática. Por certo, aí a temos. Quería informarles antes de nada. Por lo tanto, exercerá os seus dereitos de forma telemática. Ben, dito isto, pasamos a entón a orden do día de o pleno ordinario de 30 de octubre de 2020. Na orde do día, no primeiro punto, aprobación dos borradores das actas das anteriores sesións extraordinarias do 11 de setembro en sustitución da ordinaria de agosto e ordinaria do día 25 de setembro de 2020. Algúnha observación? Entendo, polo tanto, que quedan aprobadas por unanimidade. Pasando á parte resolutiva, no punto 2 da orden do día, adhesión do Concello de Fornelos de Montes ao Convenio de Colaboración en materia de xestión catastral suscrito entre a Secretaría de Estado de Facenda e a Deputación de Pontevedra o 13 de xuño do 2001. Hai algunha observación? Entendo, polo tanto, que aprobamos por unanimidade. No punto, se vos parece, no punto 3 e 4 tamén son, hai dúas delegacións, na 3 de competencias do Concello da Lama a favor da Deputación de Pontevedra para desenvolver as facultades de xestión, liquidación e recaudación da taxa por entrada de vehículos a través das beiras rúas e por reserva de vía pública para aparcadoiro exclusivo, parada de vehículos e carga e descarga de mercadorías. En o punto 4, delegación do Concello de Pontecesures a favor da Deputación de Pontevedra para desenvolver as facultades da liquidación previa á primeira matriculación do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Hai algunha observación? Non. Entendo, polo tanto, que aprobamos tamén por unanimidade tanto o punto 3 como o punto 4. Pasamos ao punto 5, resolución de acordo marco convocado para regular a contratación das obras de conservación de firmes na rede viaria da Deputación de Pontevedra, lote 2, zona B, adxudicado a obras, camiños e asfaltos, Sociedad Anónima. Hai algunha intervención? Entendo tamén que o aprobamos por unanimidade, pois queda aprobado tamén o punto 5 por unanimidade. No punto 6, aprobación da modificación do lote número 4 Doral do contrato para a prestación do servicio de limpeza dos centros e servicios da Deputación de Pontevedra. Algúnha observación? Entendo que aprobamos por unanimidade, pois queda tamén aprobado o punto 6 por unanimidade. No punto 7, que está en relación tamén co 8, desestimación das alegacións e da oferta económica presentada pola UTE Fomento de Construcción e Contratas FCC, Celta Pris, e declarar deserto procedimento aberto incoado para a contratación baixo modalidade de concesión da xestión do servizo de recollida, transporte e tratamento de residuos domésticos e asimilables así
como dos puntos limpios, dos concellos da provincia de Pontevedra, que no punto oito sería acordo de non volver a licitar ou no, ou no seu caso absudicar ou celebrar o contrato de concesión do servicio de recollida, transporte e tratamento de residuos domésticos e asimilables, así como dos puntos limpios dos concellos da provincia de Pontevedra, ao ser incompatible cos novos parámetros de interese público que rexen o plan revitaliza de compostaxe da Deputación de Pontevedra. Non sei se vai haber intervencións neste tema, pero en todo caso, se lles parece, o faríamos conxuntamente, logo os votamos por de forma separada. Alguén quere intervir neste punto? No, señor Mosquera. De acuerdo, muchas gracias, presidenta. Buenos días. No, señor Fon, perdone. Si no lle importa, eu lle propoño que interveña o señor Mosquera, que logo interveña o señor Cubela, e así, pois, bueno, a posición do goberno está clara, e que intervindo o vicepresidente, creo que está a posición de todo o goberno. Por lo tanto, señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Supoño que sorprenderá a quen non este no día a día desta administración, pois que veñan estes puntos de un asunto do ano 2014. Bueno, é consecuencia de que, a pesar de que o Tribunal Económico Administrativo pois dou a razón á resolución que se tomara de deixar que se tomara en decembro de 2014 de deixar deserto o concurso, pois o sea que en principio estaba perfectamente ben feito o expediente, pois unha empresa recurreu ao contencioso, e despois de mil voltas, pois o contencioso, por unha cuestión de forma, de que aunque era palmario, que a oferta era tramposa, porque o din así os técnicos, non o que diga eu, non era unha oferta inviável, o sea que mandala en aquel momento a xudicala, pois iría, digamos, meter a Deputación un follón monumental, porque as contas, por un lado, daban un custe 190 euros, 180 e pico, despois na práctica, despois facía outras contas por outro lado e decía que o facía por 120 euros o que sexa. O sea, estaba o lío, estaba garantizado, o sea, que o servicio iba a ser un problema serio. Estaba garantizado. Bueno, pues a pesar de eso, foi o contencioso pois o tribunal dixo que había que retrotraer as actuacións e darlle unha período de audiencia. Bueno, dou seu período de audiencia. E ao final, pois pois volveuse a desestimar e, polo tanto, ten que vir a pleno ou zanxar isto. Claro, había unha posibilidade, obviamente, cando un concurso queda deserto, que tiña que vir por pleno por ser anual e pola contía, pois volver a licitalo. Obviamente era inviable, non? Aquí danse unha argumentación no punto 8, no expediente do punto 8, pero era radicalmente inviable porque non daban as contas, directamente non daban as contas, porque era aumentar digamos, os quilómetros de recollida, aumentar tal e abaratar, o sea, non collen os duros a 4 pesetas, non collen. Caso de volver a licitarlo, había que licitarlo, cambiar radicalmente todo. Máis, non? Bueno, con respecto ao fondo, non? Isto é unha cuestión de unha incidencia. Con respecto ao fondo, pois foi unha iniciativa que eu creo que en aquel momento, no ano 2012 ou 13, que creo que ben intencionada, que intentou resolver un problema grave que había nos concellos da provincia, pero que a xestión despois pois foise complicando, igual non se tomaron as decisións máis acertadas, ao final creo que o de pretender centralizar a recollida co disperso que temos o rural, demais. En todo caso, quero dicir que creo que os tempos cambiaron, hai un plan de xestión de residuos urbanos de Galicia, o PEXUGA, que puñía uns objetivos que non cumplía para nada, hai o contrato que se quería facer naquele momento, pero repito, quero dicir que se quería implantar un modelo tipo Córdoba ou Ciudad Real, basicamente, non?
que xa empezaban a dar síntomas de que tiñan moitos problemas, de que non funcionaban especialmente ben. E claro, adaptalo á provincia de Pontevedra, que a dispersión da poboación que temos, pues, iba a uns custes que fixeron inviável, fixeron radicalmente inviável o contrato. E, bueno, esta é unha incidencia, un coletazo daquela situación, que obviamente creo que non hai outra posibilidad, o sea, non temos outra posibilidad, ten que vir aquí por unha sentencia judicial, pero é obvio que nin estaba perfectamente deixado en deserto, por un lado o concurso era inviável, non? Collemos outra liña, pero incluso sin coller outra liña, non o revitalizo, pero incluso sin collela este contrato habría que reformularlo totalmente, o sea, esos convenios están todos caducados, o sea, sería radicalmente inviable o de facelo, o sea, tería que ser totalmente un novo expediente. Agardemos que non teña maiores consecuencias, digo, que vaya, que chegue ao Supremo, que chegue a onde sexa, non sei, porque cando se poñen a pleitear, aunque perdan, pois sempre veñen incidencias deste tipo. E nada máis. Gracias, señor Mosquera. Señor Cubela. Sí, bons días a todos os membros da Corporación Provincial. Presidenta, quería lle preguntar, temos obligación de intervenir con mascarilla ou podemosla sacar? Claro, que o señor Mosquera se lle escoitou moi mal e eu penso que temos as distancias previstas para que se nos poida exercer mellor o noso dereito ao uso da palabra. Bueno, celebramos a verdade que positivamente con a compañeira da corporación pues, pode estar pasando este trance sin ningún tipo de molestia e, polo tanto, que non sexa nada. E que o poida facer de forma telemática, como reclamamos nos nalgúnha moción. Vaya por diante o noso saúdo a ela tamén. Ben, neste punto nos simplemente imos a marcar o sentido do voto, imos a votar a favor do punto 7 e nos imos a abster no punto 8. Non queremos entrar aquí nunha confrontación sobre a opinión que xa reiterou de forma sucesiva o anterior grupo provincial sobre a implantación do Plan Revitaliza e, polo tanto, marcamos o sentido do voto cunha abstención. Polo tanto, me dice que van a votar a favor do 7 e a abstención no 8. Polo tanto, o punto 7 queda aprobado por unanimidade e o punto 8, 16 votos a favor e 11 abstencións. Pasamos ao punto 9 da orde do día, aprobación do convenio de encomenda de xestión entre a Deputación de Pontevedra e o Consello Superior de Investigacións Científicas, CSIC, para realizar prospeccións, excavacións, estudios de materiais e xacementos arqueolóxicos da provincia de Pontevedra. Hai algunha intervención? Entendo que aprobamos por unanimidade. Pois queda tamén este punto aprobado por unanimidade. No punto 10 da orden do día, expediente de modificación de créditos número 5/2020. Para unha breve explicación, señor Fon. Gracias, presidenta. Buenos días a todas e a todos, tamén a nuestra compañera Laura. Bien, la propuesta esta de modificación que traemos a aprobación del Pleno recoge exclusivamente un suplemento de crédito en determinadas partidas con el objeto de adecuar al fin de año los gastos necesarios en la dotación de proyectos en curso. Es un expediente que se financia, y esto es importante, con bajas de créditos de aplicaciones correspondientes a los mismos centros gestores y cuyas dotaciones se estiman que pueden ser reducidas sin afectar a los respectivos servicios. Las aportaciones que se hacen para el proyecto Practicum 2020, que es uno de los apartados de esta modificación, se financian con bajas correspondientes a economías en la ejecución del programa OTEU Primeiro Emprego. Otra de las partes, que es los suplementos en las aplicaciones del Centro Gestor de Infraestructuras y Movilidad, se financian también con bajas del propio servicio y corresponden, y esto lo queremos destacar, a proyectos bien que vienen de ejercicios anteriores o con bajas de aplicaciones del propio ejercicio, pero que también son reducibles, se pueden reducir sin afectar a las ejecuciones que ya están programadas o a las inversiones que ya están concluidas.
una parte importantísima desta modificación de crédito 520 que traemos a la aprobación es la que se destina a la amortización extraordinaria de parte de nuestra deuda financiera pendiente a 31 de diciembre de 2020. Con esto damos cumplimiento a una obligación de acuerdo con el artículo 12.5 de la Ley Orgánica 2/2012 de Estabilidad Orzamentaria y Sustentabilidad Financiera. Esto se debe a que a la fecha actual los derechos reconocidos por la venta de parcelas del polígono Uteda Curro en Barro superan las previsiones que se habían realizado de forma inicial y lo superan en un importe de 2.091.000 euros, teniendo en cuenta la declaración que se va a producir antes de finalizar el presente ejercicio y, por lo tanto, procede a aplicarlo, de acuerdo con lo que decía anteriormente, en su totalidad a la amortización de deuda. Esta amortización de deuda que hacemos de estos 2.091.000 euros casi prácticamente amortiza los préstamos solicitados en los años 2009 y 2010. Debemos de hacer una referencia a cómo queda precisamente la situación de la deuda. Hay que recordar que cuando llegamos al Gobierno en el 2015 hicimos frente a una deuda de casi 41 millones de euros y hemos cumplido con todos los objetivos de amortización desde el presupuesto de 2016. Una vez que se tome este acuerdo, si así lo decide el Pleno y se amortice esta deuda de 2.091.000 euros, nuestra deuda financiera quedará exclusivamente reducida a 1,5 millones de euros, lo que le da evidentemente un carácter prácticamente residual. Por supuesto que esta modificación de crédito tiene todos los parabienes técnicos y cumple con toda la normativa presupuestaria. Gracias. Estamos. Sin entrar no fondo da proposta que fai o equipo de goberno, marcamos o sentido do voto con abstención. Apoiamos, como non podía ser de outra forma, a amortización de débeda financiera contraída pola Diputación. Tamén solicitamos que, en calquer caso, a partir de aquí, ademais de amortizar débeda, se fagan plans de apoio a todos os concellos que puedan nestes momentos necesitar axuda desas baixas. E simplemente marcamos unha abstención, non facemos ninguna crítica contra esta proposta, foi explicada polo señor López Fon a este voceiro telefónicamente debido a que non se puido presentar no tempo previsto antes do dictamen da comisión e vaya por diante a boa predisposición deste grupo provincial a apoiar ou polo menos asternos nas propostas do equipo de goberno que lexítimamente fan e elevan a este pleno. E tamén solicitamos que a mellor pois poidan mirar con maior agarimo as propostas que fai o Partido Popular no sentido en que nos tratamos de ser unha oposición o máis constructiva posible dentro do lexítimo uso das nosas opinións. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cubela. En todo caso, eu tamén quero agradecerlle porque hubo que traer de forma urgente esta modificación a súa posición de entender que realmente cumpría, non, con os objetivos de urxencia. Así que, polo tanto, queda este expediente de modificación de crédito número 5/2020, aprobado con 16 votos a favor e 11 abstencións. Pasamos agora ao punto 11, moción dos grupos provinciais do PSDG, PSOE e do BNG, pola que se solicita a Xunta de Galicia que abone aos concellos os gastos derivados do exercicio de competencias impropias. Hai unha proposta de emenda por parte do Grupo Popular que non sei se os representantes dos grupos firmantes consideran que podería aceptarse ou non, porque evidentemente, dependendo de eso, pois as intervencións
serán sin dúbida diferentes. E, polo tanto, pois non sei se vostedes teñen algunha posición sobre a emenda ou queren que faga un receso de 20 segundos para que falen. Non, eu non, estaba dicindo, señor Fon, que eu considero que, dependendo de se acepta ou non esta emenda, pois as intervencións realmente serán diferentes por parte de todos os grupos. Por tanto, como presidenta do pleno, lles propoño que me digan cal é a posición dos grupos firmantes da moción, e se queren que lles demos un receso de 20 segundos para falar entre vostedes, ou mantemos ou a súa posición e non aceptar a emenda e, polo tanto, debatir a moción. Plantexo por sentido común, non, que como son os que presentan a moción, que deben ser eles os que non acorden se van a acertar esta emenda ou non, non? Sí. No. Pois, por lo tanto, se produce o debate nos seus propios termos. Ten a palabra o señor Fon. Muy bien, gracias, presidenta. Todas y todos los que estamos aquí tenemos responsabilidades políticas en una entidad local. Y todos somos conocedores de la importancia de velar porque los servicios tengan la mayor calidad posible. Todo esto, además, se da en un contexto económico como el actual, en el que debemos prestar esos servicios con la mayor eficiencia y eficacia posible. Pero es totalmente cierto que para conseguirlo debemos de utilizar todos los recursos y que es fundamental que las competencias que tengamos sean plenas y completas. Lo vivido en estas últimas semanas, desde luego, confirman el alto grado de responsabilidad de los concellos de esta provincia en un contexto particularmente complejo. A pesar de las grandes dificultades financieras que hemos sufrido en estos últimos años, con una reducción significativa de nuestros presupuestos y a la vez cumpliendo con la estabilidad presupuestaria, hemos sabido adaptarnos a este nuevo marco. Estamos ante una constante atribución de competencias autonómicas a los concellos, que nos están conduciendo, evidentemente, a un grave quebranto en la sostenibilidad económica y financiera al trasladar responsabilidades de carácter sanitarias que no son entendibles en el mundo local. En este momento tan complicado, vemos que la táctica por la vía fácil de la Xunta es trasladar a los concellos cuestiones como la desinfección de los colegios, la asunción de más recursos para la asistencia segura en los centros educativos, en lo referido a material de protección, como también a material informático, la desinfección en los parques infantiles y también el apoyo económico al pequeño comercio, pymes y empresas locales. Y esto no solo es un problema, el que se nos desvíen competencias que no nos corresponden, que no corresponden a los concellos, sino que a mayores se necesitan más recursos. Y más recursos para una completa financiación de los servicios sociales municipales, sobre todo en este momento, para la planificación de políticas activas de empleo, para la dotación de mayores recursos para luchar contra la violencia de género y también para superar la apuesta e incidir en ella sobre la brecha digital del rural. Y, por lo tanto, se deben de activar nuevos modelos para garantizar una mayor equidad territorial. Nuevos modelos como que se establezcan la totalidad de los fondos destinados a la mejora de los caminos rurales municipales se agrupen en una única partida. Pero también necesitamos que se modifique el canon de saneamiento y que se mejoren las ayudas destinadas a limpieza y protección a través de las franjas de protección contra incendios. Y también
es necesario que se establezca un nuevo marco de relaciones entre puertos de Galicia y los concellos de esta provincia. Por lo tanto, es absolutamente inasumible que los concellos sigamos soportando gastos correspondientes a ámbitos competenciales, precisamente en tiempos en los que la cogobernanza es fundamental. Claramente, la Xunta no puede simplemente usar a los concellos para aquello a lo que le interesa, que es darnos responsabilidades que no vienen acompañadas de recursos. La Administración autonómica no puede, en ningún caso, derivar competencias y deberes a ayuntamientos y entidades provinciales sin que venga acompañado de los recursos para poder asumirlas. Hace falta ya, de inmediato, poner freno a esta práctica, una práctica que inclusive llega al campo legislativo, y es lo que decimos con una premisa absolutamente clara. Nuevas competencias y deberes siempre tienen que ir acompañados de financiación por parte de la comunidad autónoma. Uno tiene que corresponderse con el otro. Y por eso es en esta moción no es una simple reclamación de partidos del Gobierno de la Diputación. Es una reclamación que entendemos de todas y todos los alcaldes de esta provincia. Una reclamación sin colores políticos, y más en estos tiempos de COVID. No hemos aceptado la enmienda porque entendemos que varía sustancialmente en lo más importante nuestra moción, y porque resarcir de los gastos es absolutamente imprescindible. Gracias. Gracias, señor Font. Señor Mosquera, vaya a intervir. Sí, sí, gracias. Tenga palabra. Sí. Bueno, vou baixar a mascarilla, pois é que na que se escoita mellor, pero outro día no pleno de Pontevedra chamaram a atención, non ninguén da corporación, senón unhas forzas do orden, por baixala. Entonces, por eso a uso. Pero bueno, aquí estaba máis distante, agardo que non leve música. Era, había un interventor no Concello de Pontevedra que se xubilou, que sempre dicía, cando viña calquer convenio coa Xunta, estamos falando xa anos, calquer convenio que a Xunta dicía, non, van a pagar un ano, dous ou tres, e despois vamos botar ao lombo o gasto, e van a quitar a subvención, ou van a reducir, e vades a ter que pagar o que non vos corresponde. Non estaba no goberno, estaba sempre. Bueno, era un home xa da administración, de moitos anos, e era sabio, evidentemente. E tal cual, todas cantas caíron, todas, se o SAF, se a... Todas foron así, todas. Claro, e incluso chegou o extremo de que cando o propio goberno de Mariano Rajoy quixo delimitar as competencias dos concellos e poñer claro que se transfería alguna non tiña que ser financiado 100%, se se encomendaba a xestión, a Xunta aprobou unha lei a correr, porque senón a Xunta iba a pegar un abaneo de coidado dos millóns e millóns que está cargando as administracións locais. Bueno, temos o convenio eso de menos de 20.000 dos servizos sociais que nos empaquetou as diputacións, porque sí, unha competencia que ten que financiar a Xunta, financian ustedes o 50%, porque sí, porque eu teño unha capacidade para aprobar a lei e vostedes a teñen e apliquenas. Non? Bueno, nos podemos comprender que a Xunta tiña dificultades de financiamento, que sea, bueno, pues que busque donde facelo. Que busque, que se pelee co Goberno do Estado, que actualice impostos, ingresos, o que queira. Ahora, a práctica da Xunta é absolutamente, vamos, é roubarlle directamente os cartos aos concellos, non? Despois manda ese fondo de local ou non sei que va moito menos do que nos saca por outros lados dunha maneira francamente... pudiese dicir unha cousa gorda para codificada. E non se priva, non? Ora estamos en un momento... A ver, señor Cubela, que é imposible defender o que está facendo a Xunta en xeral, co financiamento das competencias impropias que son dela e obliga a pagar aos concellos. En particular do COVID, evidente. Entón, ustedes salen
pegando nunha situación incomodísima. Usted como alcalde dirá, hombre, que nos manda a Xunta, a Diputación xa non mandará outros cartos, non? Porque a Diputación van a ir pros concellos, polo tanto, tal. Pero ten que defender o seu partido. Entón sale que a Diputación salga, non sei que, non sale vamos, que a Diputación, no fondo, tape as faltas da Xunta. Eu comprendo que este incómodo, non? O sea, que este incómodos, por un lado, teñen que defender a Xunta, por outro lado, pois é evidente que non o está facendo ben. O sea, non o está facendo ben en este aspecto de botar man das súas competencias financiadas. A ver, esta xogada, gustaríame ver se nós lle vimos a última hora cunha enmenda así entregar esta xogada de poñer que se cree unha comisión para comisionar. Hombre, mire, despois de todos os anos que levamos en que a Xunta nos está sisando abertamente, directamente a todas as administracións locais unha inxente cantidad de cartos para pagarlle cousas que tían que pagar a Xunta, a cando estamos a día de hoxe, non, facendo uns gastos no Concello de Pontevedra, pasamos xa do 1 millón de euros de cousas que tiñan que pagar a Xunta, verdad? Pasamos e seguimos sumando, non? Bueno, e ademais, cando eso, ahora que nos ven usted con que se cree unha comisión, bueno, mire, sábeno perfectamente, calquer interventor, interventora dun concello sabe perfectamente, dille mañán, é tanto, dillo así, colle, é tanto, sin maior problema, sabe perfectamente o seu do concello, tamén o sabe perfectamente, non falta ninguna comisión, hai vontade de facelo ou non, de financiarlo total ou parcialmente ou non. Nos creemos que sí, por eso a moción. Gracias, señor Mosquera. Señor Cubela, ten vostede a palabra. A verdade que sinto e sentimos unha decepción profunda e abismal despois da intervención que acabo de facer nunha modificación de crédito ao que lle poderíamos poñer algunha pega. Como fixemos nos meses da pandemia, de abril a xuño, que apoiamos todo e non fixemos a máis absoluta crítica ao goberno provincial. Hoxe intentamos facer unha proposta para acadar a unanimidade a unha moción política do PSOE e do BNG nun momento difícil e vostedes decidiron facer política o día en que se pechan as cidades. Unha moción dun grupo que quere ser constructivo nesta casa. Si se fai unha posición a cara descuberta, porque o PP fai unha posición a cara descuberta, si o PP propón unha enmenda a unha moción do PSOE e do BNG, se responde nun tono suave, a verdad que hoxe cambiaron as formas con respecto ao último pleno, pero nos sorprenden ante a falta de empatía cun grupo provincial que o único que fai, se non o saben, é traer unha enmenda a un acordo que se suscribiu na última reunión co presidente da FEGAN e o presidente da Xunta, que pactaron facer unha comisión de traballo para establecer unha auditoría e facer, por fin, unha mesa de traballo no que falar das competencias propias e impropias e os custes dos gastos que asume cada administración. Vostedes saben, señores do Goberno, PSOE e BNG, que o seu orzamento é maior todavía que a suma de todos os orzamentos dos concellos de menos de 10.000 habitantes da provincia de Pontevedra. Que está facendo a Diputación de Pontevedra coas súas competencias? ¿Leron a Lei de Racionalización e Sostenibilidade para saber cales son as súas competencias? ¿Vostedes asumen as súas competencias en todo? ¿Asumen a competencia en materia de extinción de incendios nos concellos de menos de 20.000 habitantes? ¿Asumen a competencia en materia de emerxencias nos concellos de menos de 20.000 habitantes? ¿Asumen a totalidade dos gastos de servicios sociais, como di o artigo 65 da Lei de Servicios Sociais de Galicia? ¿Accesos aos núcleos? Falan do Plan Marco, pero vostedes, fora do Plan Concellos, fan algún tipo de plan que poida emular ao Plan Marco para axudar os concellos do interior e do rural, que é o motivo polo que se crearon as diputacións e siguen existindo? Porque, para o contrario, que as eliminen, yo di o portavoz do Partido Popular. Administración electrónica. Seguimos tardando en recibir os expedientes o grupo de oposición cargados á plataforma. Eso é, agora mismo, as competencias das que falan. Eu son o primeiro como alcalde, porque aquí antes que como portavoz estou, porque fun elexido no meu concello, mediante unha representación de segundo grado polo meu partido judicial, estou sentado nesta casa, que a ningún de nos votaron directamente. Saímos do resultado das eleccións en cada partido judicial. E este partido, por certo, ten diputados en todos os partidos judiciais. Sin complexos, presentamos esta moción. Por certo, unha moción
que nace non coa vontade de sumar esforzos con nós nin coa Xunta. É unha moción contra a Xunta de Galicia. Isto é o que esconde cada vez que vostedes traen aquí unha moción. Queren falar de competencias impropias? Falemos, pero falemos de propostas, non de política barata. Fagamos a constitución dun grupo de traballo nesta casa, formado por técnicos e os tres grupos políticos, para analizar as situacións financieras dos concellos, elaborar un documento para falar de financiación local, falar de competencias propias e impropias, e sobre todo, falar de equilibrio de tasas e impostos e os novos retos que xurden e nacen dende este ano froito da pandemia. Sentimos moito e lamentamos a falta de aptitude e de actitude do equipo de goberno, e nós tamén aprenderemos dende esta moción en adiante. Está claro que non vale de nada tender a man, fixémolo en reiteradas ocasións, pero vemos que o que se espera desta diputación, que era liderar a recuperación económica dos concellos, o apoio aos veciños e aos cidadáns da provincia de Pontevedra e axudar e reforzar os servicios públicos municipais, non está na súa axenda. Na súa axenda está a confrontar con Alberto Núñez Feijó, co Partido Popular de Galicia, e xa vexo que críticas ao goberno de Madrid, cero. Máis esta semana, que volvemos a ter un recorte de financiación a Galicia a través dos presupostos xerais do Estado. Esos presupostos xerais do Estado que pactaron vostedes con Podemos e co BNG. Sí, aquel pacto famoso co diputado do BNG, Néstor Rego, creo que se chama, eu digo porque non sei se Ernesto ou Néstor, non valeu de nada. Papel fumado, papel barato e papel gratuito. Estamos peor que antes, e na Diputación tamén. Estamos peor que no mes de xuño. Cero pactos e cero propostas, cero información sobre o que van a facer para axudar os concellos e cero iniciativas para loitar dende o municipalismo e dende a provincia contra a pandemia do COVID-19. Sigan traballando para as primarias do Partido Socialista. No 2028 igual teñen sorte. Moitas gracias, señor Cubela. Señor Fon, ten vostede a palabra. Bueno, muchísimas gracias, presidenta. Me sorprende muchísimo su discurso. No dejo de asombrarme, primero, por relacionar esto con la modificación de crédito, que no tiene absolutamente nada que ver. Mire, estaríamos encantados de poder votar mociones o propuestas de ustedes, pero ciertamente lo hacen imposibles. Y lo que hay que decir es que lo que ustedes proponen es eliminar el legítimo derecho de los concellos a resarcirse de los gastos que hemos tenido que asumir como competencia impropia. Por lo tanto, defina bien cuál era su enmienda, y su enmienda es inaceptable. Nos parece muy bien que haya una comisión entre la Xunta y la FEGAN, la aplaudimos. Lo que ocurre es que el primer paso, quien lo da, es la Xunta encargando competencias impropias a los concellos. Por lo tanto, esto es absolutamente imposible. Y claro, sorprende todavía más cuando quiere y cuando dice que desde esta Diputación no se está haciendo absolutamente nada. Si somos la referencia en tomar decisiones en apoyo de los concellos, si en esta situación de COVID hemos sido la primera y la única administración que ha ayudado a los concellos, si estamos cambiando el paradigma en lo social, en lo medioambiental, y eso sí, sin absolutamente ninguna propaganda. Señor Cubela, vaya por toda la provincia como diputado que es. Vea los carteles de las actuaciones que hay de la Xunta de Galicia y todos, que son ninguno, y los carteles que hay de esta Diputación en ayuda absolutamente a todos los concellos. Es la Xunta la que no interviene. Y luego ya me sorprende, ciertamente, el que diga que creemos aquí una comisión técnica para evaluar las competencias impropias. Lo primero que tendrían que hacer es asumir el informe de la Secretaría de esta Diputación, que taxativamente dijo que la desinfección en los colegios no corresponde a los concellos, sino corresponde a la Xunta de Galicia. Una vez que asumamos ese marco legislativo, ese marco legal, y que hagamos caso a los informes que se emiten desde la Secretaría de esta Diputación, es posible que podamos estar de acuerdo. Pero lo que es evidente es que hay una realidad absolutamente innegable, y es que la Xunta está adjudicando a los concellos competencias impropias que tienen que asumir los concellos
y que no se están resarciendo. Y lo que es evidente es que la Comunidad Europea va a asignar fondos al Gobierno de España. El Gobierno de España asigna fondos a la Xunta de Galicia y dígame usted una única cantidad que de la Xunta de Galicia llegue a los concellos. Señor Mosquera, tengo usted la palabra. Eu creo que o Partido Popular neste caso quixo facer un xogo floral e perdeuse, porque os malabares a veces son complicados de facer. Eu tive moi pouca práctica, por exemplo, non sería capaz de a manexar dúas bolas. A ver, non leeron ben a moción. Non estamos pedindo para a Diputación. A Diputación está asumindo unhas competencias impropias tremendas. Se acaban entre 20 e 25 millóns ao ano, que se non irían para os concellos. Vale. Non estamos pedindo na moción, pero xa que saca todo, vamos a falalo. E cando tuvemos a entrevista, que fora eu, pero non sei se houve alguna máis, co presidente da Xunta, que estaba o señor Rueda, o que nos dixo que se podía falar de todo sempre cando a Diputación pagara, o sea, fixera de pagafantas, o sea, que Areiro, Moriscade, Príncipe Felipe, o que sea, que só os usa a Xunta, prácticamente. Pagase a Diputación, pero usos a Xunta. Prácticamente só usos a Xunta. Pois resulta que podían xestionarlo se pagábamos nós, se non lle costaba nada a Xunta. Vamos. Esa é a realidade. Pois mire, pois se cadra eran 20 millóns que a Diputación tiña para mandar aos concellos. Pero a Xunta non paga, non presta eses servizos. Fai que presta a Diputación. Pero despón non lle manda nin a Diputación nin aos concellos. E este nos ven a dicir aquí que, no fondo, o que está a dicir e o que dixe outro día na prensa, dado que a Xunta non paga, a ver se a Diputación paga. Mais ou menos foi o que vou dicir. Non é de recibo. Usted é aquí diputado provincial que terá que defender os intereses desta casa. É unha moción mínima. Simplemente que a Xunta faga un esforcillo para estes a maiores. Xa non estamos plantexando na moción tan siquera que todas as competencias, porque iso, en este momento, sería lógico, pero sabemos que non é asumido económicamente. É unha moción que solamente é para que pague isto, caramba, que pague algo, caramba. E non o fai. Entón, o sea, nos pagamos cousas da Xunta, os concellos pagan cousas da Xunta, entón, iso ao final é estarnos restando fondos á administración local, sea a Diputación ou os concellos. Se viña a Diputación, evidentemente, iban ir aos concellos, co cual podríamos facer bastante máis. E xa estamos facendo o esforzo máximo para colaborar cos concellos. Creo que en eso non se pode discutir. As cifras están aí e os feitos están aí. Gracias, señor Mosquera. Señor Cubela, ten vostede a palabra. Sí, vou ser breve. Vou ler a enmenda porque eu quero centrar o debate nesta moción e na enmenda que presenta o Grupo Popular, porque non veño a facer leña do árbol caído. A moción que vostedes presentaron recibía unha enmenda que era a seguinte: eliminar o primeiro acordo da moción e sustituir o segundo polo seguinte: solicitar á Xunta de Galicia a apertura dun proceso negociador co municipalismo galego a través da FEGAN, que inclúa a realización dunha auditoría conxunta para determinar as competencias impropias que está asumindo cada administración, así como os custos económicos respectivos. Vimos a merendarnos aos nenos pequenos e a incendiar os árbores con esta enmenda, señores do PSOE e do BNG. Miren, saben que fixen eu como alcalde no último pleno ordinario? Poden yo preguntar á voceira socialista que está traballando nesta casa. Presentar enmendas ás 4 mocións do Partido Socialista e ás 2 do BNG para que saíran por unanimidade. Aprobámolas, aprobáronas e apoiáronas e se aprobaron por unanimidade. O que digo e reflicta aquí a súa actitude é que antepoñen os seus intereses partidarios e ideolóxicos a tratar de respaldar unha proposta do Partido Popular. Din que apoiarían mocións se fosen en defensa da provincia de Pontevedra. Creo que nos apoiaron de todas as mocións que presentamos se contan cos dedos dunha man. E creo que o talante que mostrou negociador e pactista dende o primeiro pleno de Constitución nesta casa, este grupo, foi claro. Eu creo que non fan ben. Eu lles pido que reflexionen. Acabamos de apoiar, eran documentos máis ben técnicos que políticos, pero acabamos de apoiar a totalidade dos puntos anteriores neste pleno, como facemos en moitos outros. E o único que pedíamos con esta enmenda era un pouco de talante, incluso vou dicir máis, de talante democrático coa oposición. E eu creo
que nestos momentos é o que lles falla. Falemos de competencias impropias e propias. Seguiremos presentando mocións, vostedes tréndoas aquí, non nos aceptarán as enmendas e seguiremos sin solucionar o debate que hai no municipalismo dende fai 20 anos. Quen asume as competencias impropias dos concellos? Con esta mesa que se pactou entre o presidente da FEGAN, alcalde socialista de Vila García, e o presidente da Xunta, era un punto de inicio para lograr a consecución dese resultado. Con isto hoxe non vamos a conseguir nada, porque vexo, e o volvo a reiterar, vostedes veñan aquí a facer campaña política para as autonómicas, xa non vou dicir do 2024 que non teñen nada que facer, do 2028. Non entenderon nada do resultado das urnas, sobre todo o Partido Socialista. Sigan así, que benlles foi o 12 de xullo. E nada máis, anuncio o voto en contra a esta moción. Señor Font, ten vostede 2 minutos para pechar o debate. Lamento profundamente, señor Cubela, que cambie de discurso y, sobre todo, que no haya entendido la situación. Ha habido un reconocimiento hacia la posición del Partido Popular en estos meses anteriores. Lo que ocurre es que sigo diciendo, hacen ustedes imposible el que nosotros podamos apoyar cualquier cuestión que ustedes plantean. Porque yo también voy a leer. Yo también voy a leer. Usted lo que pretendía con esta enmienda era eliminar nuestra primera propuesta, que literalmente la voy a leer, es la compensación de los gastos realizados por los concellos en esta provincia en función del ejercicio de competencias impropias durante el ejercicio 2020 y demás. Esto es lo que pretendía usted eliminar. Y usted será diputado indirectamente, como dice, por elección, pero antes es alcalde. Y creo que como alcalde lo primero que hay que reivindicar es que aquella competencia impropia do BNG, pola que se solicita da Xunta de Galicia que abone aos concellos os gastos derivados do exercicio de competencias impropias. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobado por 16 votos a favor e 11 en contra. Pasamos ao punto 12 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar o Goberno a que ingrese as contías do IBE non liquidadas correspondente ao exercicio 2017 como consecuencia da implantación do suministro inmediato de información. Ten a palabra o señor Cubela para a súa defensa. Moi ben. A pesar dos esforzos que xa sabemos o resultado da moción, vamos a marcar claramente a defensa dun tema sangrante. Estamos ante unha nova débeda do Goberno Central con Galicia, en este caso sobre a moción na que falamos coa provincia de Pontevedra. Unha máis, e repito, despois de coñecer e desdeñar os orzamentos xerais do Estado. Todos os xornais, o Faro de Vigo, a Voz de Galicia, titulan o mesmo, un recorte nas inversións para Galicia. No ano 2017, a Axencia Tributaria implantou un novo sistema de xestión do IBE baseado nun suministro inmediato de información, o SI, que posibilita a levanza casi inmediata dos rexistros de facturación a través da sede electrónica da Axencia. Porén, no informe anual de recadación tributaria do ano 17, constátase que este novo sistema de xestión provocou un desplazamento de ingresos do IBE ao exercicio 2018. As cuantificacións realizadas superan a cifra dos 750 millóns de euros, dos que 54 corresponderíanlle aos 313 concellos e as 4 diputacións galegas. Este desaxuste contable deriva dunha decisión tomada polo Ministerio de Facenda cuxo impacto, en virtude do principio de lealdade institucional, debeu ser compensado no exercicio da liquidación seguinte, como recoñeceu a actual ministra socialista de Hacienda. Sen embargo, sucedeu o contrario, obrigouse as entidades locais a reintegrar unha importante cuantía ao Estado. No caso desta casa, da Diputación, a estimación que nos corresponderían, segundo o presidente da FEN, o alcalde de Vigo, o socialista Abel Caballero, e reforzo da palabra socialista, faría un total de 8.100.000 euros. A FEGAN e a FEN, presididas ambas por socialistas, reclamaron en varias ocasións ao Ministerio de Hacienda unha solución a esta problemática, asegurando aos seus máximos representantes que esta situación non tiña xustificación real, ou que ya estamos hablando con el Gobierno de España y claro que se va a recuperar el dinero del IVA. Seguimos esperando. Os meses pasan en estos momentos os concellos y as diputacións
Necesitamos non só recuperar uns ingresos que lexítimamente nos pertencen, senón tamén liquidez para facer fronte ás necesidades sanitarias e sociais derivadas da pandemia. O principio de lealdade institucional, tan en desuso, obrigarían a que o Ministerio, ben pola vía de incorporación ou pola vía orzamentaria, solucionáseo, como ben reclaman todos os presidentes autonómicos, incluídos os socialistas. Neste caso, estamos ante unha situación inxusta e prexudicial para os municipios galegos. Estamos falando unha vez máis dunha apropiación de cartos, o mesmo camiño que intentaron seguir coa apropiación dos remanentes. Reclamar esta transferencia non é unha opción, é unha obriga. Por todo elo, dende o Grupo Popular, presentamos esta moción para o seu debate, coas propostas de acordos, declarar o apoio desta casa ás reivindicacións da FEGAN e da FEN para que o Goberno de España ingrese ás entidades locais ás contías do imposto sobre o valor engalido, non liquidadas correspondentes ao exercicio 17. Instar ao Ministerio de Facenda a que ingrese a esta deputación 8.100.000 euros en concepto de cantidades non liquidadas de IBI, correspondente ao exercicio 2017. E tres, dar traslado destes acordos ao Ministerio de Facenda, á Xunta de Galicia, á FEGAN e á FEN. Está exposto a presentación da moción, señora presidenta. Gracias, señor Cubela. Intervencións? Pois non habendo intervencións por parte de outros grupos de a corporación, sometemos a votación a punto 12 do orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar o Goberno a que ingrese as contías do IBE non liquidadas correspondentes ao exercicio 2017. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada por 16 votos en contra e 11 a favor. Pasamos ao punto 13 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para a defensa do investimento do Estado para a execución da variante de Ponteareas e acceso no quilómetro 282 de A52. É unha cuestión, presidenta. Queríamos solicitar del Grupo Popular que retirase esta moción, entendiendo que en el proyecto de presupuestos generales del Estado se contempla tanto la variante de Ponteareas como la conservación y mejora y funcionales locales y como la partida de seguridad vial, partidas de 21 millones, de 8 millones y de 100.000 euros. Creemos que lo que se plantea aquí está recogido en ese proyecto señor Fong, y por lo tanto solicitamos la retirada. Escúcheme, é unha cuestión de orden, vostede pide a retirada antes de o debate, o señor, pero non é unha intervención, é simplemente unha cuestión de orden. Non a retiramos, señor voceiro do PSDG, por unha razón de que queremos trasladar o apoio desta casa, que é unha das representantes dos intereses da provincia, a esta reclamación dos veciños e dos concellos afectados. Teño que pedir disculpas, que antes me preguntou a xefa de gabinete de presidencia se iba a intervir eu solo no pleno, pero esta moción vai a defender o noso compañeiro diputado Miguel Domínguez. Vale, perfecto, era simplemente para que tiveramos o micro desinfetado. Ten a palabra, señor. No día de hoxe, pues bueno, espero que si agora votaron en contra dunha moción sin tan sequera defendela, en este caso, cando non atacamos a nadie, cando non é unha moción política, sino simplemente pedirlle ao Estado algo que entendemos que é lexítimo para os veciños da nosa provincia, pois esta vez, a ver se é verdad que estamos todos a unha e nos poden apoyar, non, en esta moción. Como decía, nos orzamentos do Estado do ano 2018 xa se contemplaba un investimento plurianual de 21 millóns de euros para a execución da variante de Ponteareas. Isto viña de un protocolo asinado no ano 2015 entre a Xunta de Galicia, o Goberno de España e o Concello de Ponteareas, mediante o cual o Ministerio de Fomento executaría e financiaría as obras da variante, a Xunta de Galicia faría o proxecto constructivo e o Concello de Ponteareas asumiría unha vez feita a obra a titularidade desta vía, non? Isto mantívose a principios do ano 2019, este é o Ministerio de Transportes, dixo que se iba a avanzar no proxecto, pero que iba a renunciar o que estaba feito xa nese protocolo do ano 2015.
Os presupuestos do ano 20 foron, son os presupuestos prorrogados, se mantiña esta partida, e se mantiña a partida da variante, se mantiña tamén a partida de 6 millóns de euros para mellorar da Nacional 120, o seu paso tamén por Pontareas, e mellorar a travesía. O 19 de febreiro deste ano 2020, o Ministerio anuncia que se inician os traballos de redacción deste proxecto da Nacional 120, é que se destina 2.260.000 euros, casi 4 millóns de euros menos. Estamos casi a final de ano e ainda non sabemos como están os traballos de redacción do proxecto, porque dado ainda non se conoce. Non? Por outro lado, todos sabemos tamén a importancia que teñen pois, a mellora de todas as infraestructuras para o desenvolvemento das zonas rurais. E en este sentido, pois, no seu momento, no 2018, os alcaldes dos concellos de Mondariz, da Cañiza, das Neves, de Mondariz, Balneario e de Covelo, reunímonos para ver a posibilidade de solicitar ao Ministerio de Fomento a mellora do enlace de Lentille, da A52, no quilómetro 282. Este é un enlace que só ten salida hacia Vigo, entendíamos que podendo facerse dunha maneira máis ou menos económica un enlace hacia Ourense, pois melloraría todo o que é o entorno destes concellos do condado de Paradanta. Non? Ese se fixo xa un proxecto que fixo o Concello de Covelo, que se lle presentou tamén xa ao Ministerio de Fomento. Ante estes feitos e conscientes da importancia estratégica que teñen estas infraestructuras, non só para a vila de Pontareas, para o Concello de Covelo, sino para toda a comarca, o que pedimos é que nos orzamentos do 2021, neste proxecto que se presentou agora recientemente, pois se sigan mantendo, por un lado, todos os investimentos que estaban comprometidos xa nos orzamentos de 2018 que se foron prorrogando no 2019 e no 2020. O acordo que pedimos á Diputación é que insta o Goberno de España, primeiro, a manter os orzamentos xerais do Estado para o ano 2021 a partir da orzamentaria de 21 millóns de euros como estaban nos orzamentos do 18, prorrogados no 19 e no 20, para a construcción da variante por ser esta unha infraestructura estratégica para Pontareas e para toda a comarca do condado. Segundo, manter os orzamentos xerais do Estado a partir de 6 millóns de euros, como estaba tamén, como repito, nos orzamentos do 18, 19, prorrogados tamén para o 20, para dar resposta ás demandas veciñais pola inseguridade da Nacional 120. E terceiro, que se proxecte primeiramente, se escute despois canto antes, as obras necesarias para completar a mobilidade en ambos sentidos no enlace de Lentille da autovía A52, na salida 282, de forma que se complete a incorporación da A52 con dirección Ourense-Madrid e salida de retorno Ourense-Madrid. Gracias, señor diputado. Intervencións. Vai a intervir, señor Mosquera. Sí, sí. Tenga palabra. Gracias, señora presidenta. Mire, a ver, eu creo que xa temos falado outras veces e creo que non nos poñemos de acordo. Mire, usted fai un relatorio. Eu podía facer un relatorio de mocións que podíamos ter aquí. A variante de Alba, a A57 que vai atrasadísima, o enlace da autopista en Vilaboa que tamén ten que salir cara ao sur, etcétera, etcétera. Eu non creo que este sea o foro. Ustedes teñen diputados en Madrid e teñen representantes nos concellos ali para facelo. Parece que hai un convenio, parece que non sei que. Estas cousas sabe como se usted foi alcalde, sabe como funciona. E a veces pois non hai proxecto, a veces retrasa, a veces non sei que. Eu é que me declaro incapaz. Porque eso, ou enchemos o pleno de mocións, anda que non era para a provincia que se paga, que se poña, que se paga nos orzamentos, francamente, vamos, como di outro, que lo de interno, medio pensionista ou externo, non sei, directo, indirecto, circunstancial, o sea, a favor, en contra ou abstención, é que de verdad non é o foro, non é o foro. Un asunto entre os concellos ou sobre todo do Ministerio que ten que ter uns trámites, o que sea, e vir aquí, ademais, temos todos que facer os especialistas en saber que pasa, si é viable, se non, preguntarle a Fomento, que non é nada fácil, a ver se a solución que ustedes propoñen é que queren ou non, ou estudaron outra mellor. Non é o foro, non é o foro. De verdade, que imposible. Vou dicir
50 mocións que pudieras traer do mismo calado aquí, e entonces non falamos asuntos da Diputación, falamos dos asuntos do Ministerio ou calquera outra cosa. Non é o foro, é moito máis complicado. Ademais, eu digo que teño información directa deso, por casualidade. A reunión que están con... van a cambiar. Bueno, pero meternos aquí a discutir que se o proxecto que ia facer a Xunta é o que o Ministerio quere ou está mal e quere facer outro, fai... De verdade, non é o foro, de verdade. Eu vamos a votar en contra porque de verdade non traen estas mocións aquí. Teñen foros de sobra. Aparte, sabe que a repercusión vai ser nula, non sei exactamente cal é o obxectivo. Para decir ali que ali votaron en contra. Pois sí. Cada vez que trae que veña con un asunto destes enfarragosos, liados, que tal, porque vamos, dicirnos que había un convenio, sí, o convenio de Pontevedra que se firmou no 2008 ainda hai sen executar cousas, claro que sí, trae unha moción aquí tamén, Ministerio de Fomento, porque foi facendo cousas, pero non fixou outras. E non facemos outra cousa na Diputación, pois non, vai ser que non. Se o dixen outras veces, vai ser que non vamos votar en contra. Señor Mosquera, señor Fon, ten a palabra. Gracias. Gracias, presidenta, de nuevo. Bueno, nosotros hacíamos una consideración previa porque literalmente el texto de su moción es mantener y que se mantenga en presupuesto del Estado. Hombre, les dábamos muy así telegráficamente las partidas que comprenden lo que ustedes piden en esta moción y desde luego entendíamos, compartiendo el argumento que ahora hacía el vicepresidente, de que esta moción, lo lógico era ya no debatirla porque se tiene la garantía. Pero miren, ligando con lo que decía anteriormente el señor Cubela, es literalmente imposible el poder votar mociones que presentan ustedes, votarlas a favor. Les confieso que estaríamos encantados de poder votar mociones a favor. Pero claro, cuando ustedes en la anterior moción que ocurre en esta misma, lo que traen es una enmienda a la totalidad de lo que hizo el señor Rajoy como presidente de gobierno, bueno, yo no sé si es una cuestión interna de ustedes que le quieren pasar factura al señor Rajoy por lo que hizo con el IVA o por las promesas en relación con estas variantes, no lo sé. No lo sé si va por ahí, pero claro, para nosotros es ciertamente imposible decir que algo que hizo el gobierno del señor Rajoy y que ya no se puede solucionar dos años después, hay que traer una moción hoy aquí, es incomprensible. Y con esta pues ocurre algo más de lo mismo, porque en la intervención que hizo el señor diputado, pues utilizó el tiempo verbal perfecto. Dice, se haría. Sí, claro. El PP lleva prometiendo desde el 2011 la variante de Ponteareas, pero no ha feito nada. No ha hecho absolutamente nada. Y es ahora, cuando está consignado presupuestariamente, cuando hay una voluntad del Ministerio de Transportes y del Ministerio de Fomento por hacerlo, cuando se trae esta moción. Y es que vale sobre las tres cuestiones. Sobre las tres cuestiones, sobre la variante de Ponteareas, que se lleva diciendo desde el 2011 y no se ha hecho absolutamente nada, sobre la seguridad vial en la Nacional 120, cuando la propia subdelegada del Gobierno se ha reunido recientemente con los colectivos y con el alcalde y con la teniente de alcalde, y el enlace de Lentille, hay contestaciones parlamentarias en las que el propio Ministerio de Fomento, cuando gobernaba la señora Pastor, se decía que era un tráfico de baja intensidad y que no era absolutamente necesario. Claro, tienen que entender ustedes que no podemos votar estas mociones a favor, porque estas mociones, literalmente esta en concreto, es una enmienda a la totalidad al señor Rajoy como presidente de Gobierno y a la señora Ana Pastor como ministra de Fomento, que era la cabeza de lista al Congreso de los Diputados por esta provincia. Es absolutamente imposible. El resumen es muy sencillo. En todos los años de gobierno del Partido Popular no se hizo absolutamente nada. Y ahora con el gobierno actual del Estado de Pedro Sánchez es cuando se está haciendo y es absolutamente constatable. Y encima está en el proyecto de presupuestos del 2021. Es imposible que votemos a favor. Estaríamos encantados y, señor Cubela, le pido que reflexione sobre estas cuestiones de consenso y hasta dónde podemos llegar, porque lo que pudo ser, no,
tiene usted que reflexionar, ustedes, porque lo que pudo ser posible también lo puede ser. Lo que no es de recibo es que vengan ustedes aquí a un ajusticiamiento contra el señor Rajoy porque hizo mal lo del IVA y convirtió un año en 11 meses y ahora, donde no hicieron nada y llevan prometiendo un montón de años y que ahora se va a hacer, quieran pasar factura aquí. Incomprensible e inasumible. Gracias, señor Font. Y tenga palabra para réplica. Sí, a ver si me da tiempo. Señor Font, presupuestos do ano 2018, 21 millóns de euros para a construcción da variante de Ponteareas e 6 millóns de euros para a mellora da Nacional 120 o seu paso polo centro de Ponteareas. 21 millóns e 6 millóns. O que acaba de decir vostede, presupuestos do ano 2021, 100.000 euros para facer un proxecto. Aí a diferencia é a primeira. Pero mira, se a decepción, dixe no ao principio da intervención, que tiño unha decepción hoxe co que estaba escoitando aquí por parte do grupo de goberno, voulle ler unha pequena nota de Europa Press do 27 de outubro. Lugo. El Pleno de la Diputación de Lugo ha aprobado este martes por unanimidad una iniciativa presentada por el Gobierno del PSOE y BNG que ha contado con el voto favorable del PP para demandar al Gobierno Central un impulso a las obras de la autovía a Ourense A56 en los presupuestos generales del Estado de 2021. Hornosos compañeros de Lugo votaron a favor de esta iniciativa que se entiende beneficiosa para su provincia a pesar de que o debate foi o mismo que acaban de facer vostedes. Que si Rajoy, que si Rajoy, que si no sé qué, que si no sé cuánto, y a pesar de que rexeitaron incluir o impulso para a autovía Lugo-Santiago e a autovía da Mariña. A pesar de eso, nos, como entendíamos que era beneficioso para a provincia, votaron a favor. E dice usted, señor Mosquera, que este non é o foro. Aí a decepción miña ainda é máis grande. Todos os diputados provinciais somos concelleiros nos nosos respectivos concellos. Somos quizás os políticos que estamos máis cerca da cidadanía, máis no día a día dos problemas reais, porque os vivimos día a día. Non? Eu entendía que esta diputación o que ten que facer é precisamente defender os concellos pequenos, defender a eses concellos que por sí solos non teñen a capacidade suficiente de facer soír, e que esta diputación ten que ser o foro donde sea ese altavoz, o altavoz dos concellos pequenos, o altavoz dos concellos do rural, para que teñan voz e poidan facerse valer ante organismos como pode ser o Goberno de España. Pero este para vostedes non é o foro. Para vostedes o foro este é vir facer mocións políticas, atacar a Feijó e a la Xunta e eso. Aquí sí que é o foro, non? A decepción é enorme, digo yo sinceramente, porque esperaba que deste Goberno estuvese a altura de aceptar as mocións que presentamos nós cando non vamos en contra de nadie, cando non atacamos a nadie. O único que estamos facendo aquí é pedir que se melloren unhas infraestructuras fundamentais para o rural, porque moitos dos diputados que estamos aquí representamos a concellos dos rurais, a concellos do interior, a eses concellos que carecemos de moitísimas infraestructuras e que son necesarias para poder ter un equilibrio provincial. Esperaba sinceramente que apoyasen esta moción, pero xa vexo que vostedes antepoñen os intereses partidistas, antepoñen os intereses particulares cos intereses dos veciños do rural. Gracias, señor diputado. Señor Mosquera. Sí, sí, moi brevemente. Señor Cubela, xa nos traerá unha ao próximo pleno sobre aquí, entre os 41, non? Claro, que... No, é unha pregunta retórica, ¿verdad? Claro, usted sabe perfectamente que se facer unhas declaracións de prensa ou falar cos seus diputados en Madrid é moito máis eficaz que traelo aquí. Quer dizer, que traelo aquí, de verdad, unha cousa bueno, creo que xa expliquei antes suficientemente se queremos entender ben e se non. Claro, aquí... que se mellore unha infraestructura será unha infraestructura provincial. Será, non? Bueno, será o lógico, non? É falar cousas desta, porque isto, o outro, vamos, estou seguro, estamos todos afeitos a que se adotara o acordo, non se adotara, non? Que non se vai adotar, evidentemente, que vamos, o Ministerio de Fomento tembla con eso. Ten os seus ritmos, ten non sei que, ame, por favor, negocios ou fales onde teñen que falar, está en trámites, cando hai que tramitalo, e non, de repente, pois eso, eu creo que, vamos, non durme no Ministerio de Fomento, van a cambiar toda a planificación que teñen, porque probemos aquí unha moción. A ver, por favor.
Por favor, eu insisto, dame igual que se aprobe, aquí todos ten aprobado cousas que non ten pés nin cabeza, é verdade. Pero vamos, non podemos seguir ca mesma dinámica. Gracias, señor Mosquera. Señor Fon. Señor Domínguez, no es atacar absolutamente a nadie. Si es que nosotros no somos responsables de que traigan ustedes estas mociones. Pero es que lo que usted no puede argumentar, tenga 5, tenga 8 o tenga 25 minutos, es que el gobierno del Partido Popular no hizo nada en relación con esto. Mire, yo no quería entrar en detalles. Sobre la variante de Ponteareas, habló usted de protocolo, efectivamente. Pero usted recuerda que ese protocolo contemplaba el que la Xunta tenía que redactar el proyecto. Y no se redactó el proyecto. Es que, claro, yo creo que la primera lección que tenemos que asumir todos, y lo digo sin ánimo de ofender a nadie, es que para la realización de una obra hay que hacer un proyecto. Y no se han hecho. Hay que licitar ese proyecto y hay que ejecutar la obra. Y esto no se ha hecho absolutamente nada. Entonces, claro, variante de Ponteareas, lo llevan ustedes prometiendo desde el año 2011. Se han ido incluyendo partidas y no se ha hecho nada. Hombre, se tendría usted que preguntar por qué desde gobiernos del Partido Popular no se ha hecho nada. Pero no, queremos invertir la pregunta y queremos traerla aquí para que se logre el apoyo, intentando que los demás, sobre algo que no han hecho ustedes, nos posicionemos. Hombre, se lo digo cariñosamente, pero un poquito de humildad, un poquito de pedirle a aquel que lo tenía que haber hecho que lo hiciera. Y entonces ahora resulta que los demás, que somos gobierno central, los que estamos desarrollando estas actuaciones, aquí venimos a atacar. No, yo simplemente hago en mi intervención una foto de cómo ha sido esta realidad. Y en la seguridad vial de la N-120 es así. La reunión que celebra la subdelegada de gobierno con el alcalde, con la teniente de alcalde, con la plataforma vecinal, es la primera en la que se pone encima de la mesa cuáles son las alternativas para realizar esto. Esto es así. Y claro, señor Domínguez, ¿me habla del enlace de Lentille? Pues mire, se lo voy a leer. Se lo voy a leer. El 4 de abril de 2017, que gobernaban ustedes, en una pregunta parlamentaria sobre el tema de Lentille, se contestó que la intensidad de tráfico es muy reducida y que, por lo tanto, prácticamente no era necesario. Hombre, con estos mimbres en estas tres cuestiones que ustedes plantean, yo entiendo que se lo digan a sus parlamentarios, que hagan fuerza para que en el Congreso de los Diputados sean enmiendas las necesarias y demás. Pero claro, lo que no puede ser es venir aquí a que nosotros seamos partícipes, porque es así, de una enmienda a la totalidad de lo que hicieron los gobiernos del Partido Popular con esta provincia. Esta es la realidad y no pueden pretender que nosotros seamos partícipes de eso, sino muy al contrario. No atacamos a nadie. Lo que ocurre es que describimos las situaciones sobre lo que ustedes proponen. Gracias, señor Fon. Señor Domínguez, ten 2 minutos para pechar o debate. Sí, no. Vamos a sobrar. Creo que aquí que quen está equivocado donde es el, si o foro de debate este ou non, non somos nós, señor Fon, sino é vostede. Acaba de decir vostede, nosotros que somos gobierno central. Dice, non, non, usted, igual que a min, é un diputado provincial, sí, sí, no, despois podremos lo ver nas actas, é igual que a min, un diputado provincial que representa un territorio, no meu caso, un territorio de interior, no meu caso, un territorio de concellos do rural, e que pedimos ter os mesmos dereitos que teñen os concellos do litoral, que, pues, oye, por as circunstancias que son, pues, teñen unhas infraestructuras moito mellores que as que temos nós. Entendo, e volvo a decir, que o foro donde ter voz os concellos pequenos é este da Diputación. Esta Diputación que ten que garantizar o equilibrio territorial na provincia. Por eso traemos aquí esta moción e por eso solicitamos a Diputación que se manifeste, oye, que non estamos en contra de nadie. Aquí o señor Mosquera dice que esto que non é el foro, que non é el foro, e sin embargo solo se utiliza a Diputación, usted, por parte de vostedes, solo utiliza a Diputación para intentar atacar o goberno de Feijó. Que si la Xunta, que si la Xunta, que si la Xunta hizo, e isto viene de no sé cuándo, de no sé qué más.
Oye, que ustedes también estuvieron en el gobierno de la Xunta y nada ficharon, ¿eh? Aquí no se solucionó los problemas de financiación cuando estuvieron gobernando ustedes, ¿eh? ¿Qué pasa? Que ahora toda la culpa es de Feijón. ¿Para eso están utilizando ustedes a diputación? ¿Para ese foro que quiere la diputación? Yo entiendo que no, que este foro o esta diputación tiene que estar precisamente para lo que están las diputaciones o para lo que deberían estar las diputaciones, que para defender los pequeños concellos y para equilibrar a provincia, que cosa que ustedes no están haciendo, y además de esta manera, pues a mí quédame claro que no importa nada apoyar mociones que sean beneficiosas por los vecinos. No van a apoyar simplemente porque ven por parte del Partido Popular. Ben, finalizado o debate, sometemos a votación o punto 13 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para a defensa do investimento do Estado para a execución da variante de Ponte Areas e acceso no quilómetro 282 da A52. Votos a favor, votos en contra. Queda rexeitada por 16 votos a favor, en contra e 11 a favor. Pasamos agora a parte de información e control no punto 15, dar conta da orden de inicio do expediente administrativo para regulación do teletraballo na Deputación de Pontevedra. ¿Hay alguna observación? Queda enterado o pleno. No punto 16, dar conta da primeira modificación do plan anual de control financiero e auditoría da Deputación de Pontevedra. ¿Alguna observación? Queda enterado o pleno. No punto 17, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de setembro de 2020. ¿Alguna observación? Queda enterado pleno. Dar conta do informe de intervención relativo ao cumprimento durante o terceiro trimestre do 2020 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. ¿Alguna observación? Queda enterado o pleno. Dar conta das resolucións presidenciais. ¿Alguna observación? Queda enterado pleno. En o punto 20 da orden do día, rogos e preguntas. Ah, non, atrás primeiro, logo a Pepa, pardo. Atrás primeiro. Así, ali. Perdón. Bo día a todos e a todas. Vou a formular un rogo. Dende o Grupo Popular solicitamos, rogamos, nos fagan chegar unha copia do plan de contingencia do COVID-19 que afecta aos traballadores do Príncipe Felipe, así como todas as medidas e protocolos que se foron incorporando. Gracias. O Príncipe Felipe ten plans de contingencia desde o minuto cero. Por Príncipe Felipe me preguntaba, verdade, que coas mascarillas é certo que... Sí. Se perde un pouco a tal. Plan de contingencia aprobados, coñecidos pola Inspección de Traballo, que ademais avaliados por os técnicos da Deputación de Pontevedra en riscos laborais, se cumplen todas as medidas, desinfección, limpeza, material para o cuidado de traballadoras, traballadores, nenos e nenas, e polo tanto eses plans de contingencia se revisan semanalmente por parte da dirección de todos os centros que ali hai e do propio director, e polo tanto pois eu xa lle digo agora que se revisan cada semana e se cumple taxativamente coas normativas que veñen tanto do Goberno do Estado como da Xunta de Galicia. Estamos facendo un enorme esforzo porque a saúde dos traballadores e traballadoras nos importa, faltaría que non fora así, pero sobre todo a nós nos se preocupa atención ás nenas e os nenos, non só de saúde, sino tamén emocional, que ten que ser coberta polos seus educadores e educadoras, polo persoal, que ten como obriga, como servidor e servidora pública, garantir o benestar desas nenas e desos nenos. Por lo tanto, o seu rogo está xa respondido antes de que o fixera. Podo decir... Non, pode ter outro rogo, este está feito e respostado polo goberno. A copia non se pode facer chegar.
Perdona, é que de verdade. A copia do plan de contingencia. Dos plan de contingencia. Sí, solo eso que están colgadas todas pues, na pois pues, estuvemos en transparencia, estuvemos na páxina, sí, vale, no se preocupe, solo era sí, eso, sí. Solo era eso que lle decía. Entendo que o demais no sí, se preocupe que lle, sí, claro, vale, claro. Están colgadas, hai unha carpeta compartida cos sindicatos, pero se pues vostede non foi capaz de atopar onde se encontra. Unha cousa miña, agradezo non se lle se me fai chegar. Vale, moitas chegar, gracias. Claro que sí. Faltaría máis. Señora Pepa Pardo, ten vostede a palabra. Es una pregunta. En el pleno de septiembre del 19 se acordó por unanimidad de todos los grupos el instar al Gobierno central para reclamar la modificación del catálogo nacional de cualificaciones profesionales por el tema de la escuela de canteiros. Como hemos visto en prensa que se ha anunciado que se va a crear un certificado profesional, queríamos saber qué ha pasado con respecto a este acuerdo plenario, si se ha instado ya o no al Gobierno central. Muchas gracias. Naquel pleno, non todo que se aproba por unanimidade o elevamos a quen aquí se aproba, polo tanto, nos fixemos chegar a aquela moción, a Xunta de Galicia e tamén ao Goberno de Estado. Como vostedes sabe, a formación profesional é competencia exclusivísima da Xunta de Galicia, por eso nos tamén nos diriximos a Xunta de Galicia para que asuma a competencia de a Escola de Canteiría, polo tanto, poda convertir en formación profesional regrada, porque ten as competencias exclusivísimas a Xunta de Galicia, polo tanto, ese sería o instrumento, o mecanismo para poder solicitar esa certificación oficial que apoyamos e que demandamos. Pero, señora Pardo, tamén naquel pleno quedou claro que, mentras eso non acontecera, nos íamos a traballar para que as persoas que se están formando na Escola de Cantería, mentras non se consiga eso que, por certo, ten que liderar a Xunta de Galicia, porque a que ten as competencias exclusivísimas en formación profesional, mentras tanto considerábamos que tiñamos que tramitar ese certificado que o estamos facendo. De feito, tardou moitísimo a Xunta de Galicia en vir a revisar as obras, onde tivemos que gastar 500.000 euros, porque non sei se vostedes saben que despois de tantos anos de posta en funcionamento, ni siquiera tiña licencia a Escola de Cantería, cando vostedes gobernaban aquí, ni siquiera xestionaron a licencia. Ademais, incumpría a Escola de Cantería pois, con todas as normas legais, e houbo que facer moita obra para conquerir que agora sí teña licencia, que agora sí se cumpran con todas as normas legais, e fai tempo que lle pedimos a Xunta que viñera a revisar. Veu esta semana e teño que decirles, estou encantada de que así fora, que se marcharon encantados de as obras que ali se fixeran, de como está a Escola de Cantería da Deputación de Pontevedra. Polo tanto, ese certificado non está para nada reñido con que traballemos para que sexa un título oficial de formación profesional. Eu o defendo, non solamente na Escola de Cantería, en outras moitos traballos tradicionais que ademais creo que teñen futuro, que tamén creo que non debe de estar en mans de unha deputación provincial, señora Parda. Por lo tanto, nos fixemos chegar a todas as administracións que teñen competencia esta petición, claro que sí, pero, lle repito, eu creo que, e máis, lle pedimos unha reunión á Xunta de Galicia, que creo, de verdad, creo que é quen ten que liderar, que forme parte do listado de titulacións de formación profesional, porque é certo que é unha formación que forma moito parte da nosa tradición, onde temos o mellor saber facer non só do Estado español, sino de Europa e do mundo. As mellores canteiros e canteiros son desta provincia, por lo tanto, eu creo que a Xunta de Galicia debería ter un enorme interés en facelo. En todo caso, non teña ninguna dúbida de que nos imos apoiar que se faga ese procedimento para conquerir
esa certificación, que sea un título oficial, non, non está reñido unha cousa coa outra. Tado agora non tiñan nada, polo tanto, esa certificación é simplemente, mentras non se logra, pois conseguir que haxa un título oficial. E aí sí que seguramente, si traballamos conxuntamente, pois poderemos convencer a Xunta de Galicia que tome como algo propio. Señora Pardo. Sí, presidenta, bo día. Isto, entendendo a situación na que estamos do COVID, é un rogo, sobre as oficinas do Oral. É un rogo desde que temos varias demandas que a xente maior, sobre todo, ben dicido o señor Fon, debido á brecha digital no rural, están indo ás oficinas do Oral, e como non pidiron cita, nin a veces teñen que lle pida cita, están indo a asesorías, a gestorías, a solicitar a cita. Non sei se se pode habilitar desde a Diputación algún mecanismo que lle collan o nome, que eles lle gestionan a cita para outro día, porque hai xente que vai hasta 30 km a unha oficina do Oral e non pode facer a gestión, sobre todo neste trimestre, de pedir recibos ou que se. Notamos varios ayuntamientos que nos dan, oye, si podemos entre todos pues, facer algo para que a xente maior, sobre todo, que ten máis dificultade en pedir por internet unha cita para ir ás oficinas do Oral. ¿No? Temos bastantes, de verdad, temos bastantes demandas, sobre todo xente moi maior que non teñen ni medios, ni saben, están indo hasta gestorías a pagando e asesorías para que lle pidan unha cita no grano. Solo comprensión de dos traballadores para que eles pues, os axuden ou lle podan, mira, veña usted de martes ou eu ya pido ahora. ¿No? Non sei se teñen constancia destas queixas, pero sí que, en máis en algún, hasta algún alcalde, pois mo dixo do vosso partido, hai varias queixas neste senso, sobre todo no rural, que teñen que desplazarse a asociación. Moitas gracias, presidente. Non, a verdade é que non nos chegou ninguna cuestión relativa ao que vostede plantexa, que me parece que é moi sensato que vostede di, certamente hai moita xente maior que ten unha enorme brecha digital e que, polo tanto, é complicado que poida pois manexear instrumentos telemáticos. Non tiñamos esa información, non hai ninguna chamada ni ninguna cuestión escrita demandando eso, pero non se preocupe que xa lle digo agora mesmo que imos a analizar non solamente o servicio central, sino tamén os periféricos para ver que está acontecendo e pois habilitar instrumentos que permitan que se alguén chega porque non é capaz de solicitar unha cita telemática poida ser atendido por outras vías, facilitar a xente maior, está claro, eu lle agradezo a proposta, esa lle digo que lle imos a dar cumplimento sin ninguna dúbida. Gracias por a información que non atiñamos. Non habendo máis asuntos da orden do día, se levanta a sesión.